Nasí no 1922, eu. O 25 de junio. O meu marido andaba ao mar, pero no que andaba ao mar non me ganaba nada, ganaba 8.000 pesetas, nin pagaba a casa, nin vestía os meus fillos, nin comíamos o que tiñábamos que comer, nada. Pero depois eu tive que quitar os meus fillos adiante. Eu ia a Caritel, porque, mire, eu ia ao empalme da Lama, pasaba do empalme, pasaba da Lama, eu pasaba da Lama, arriba da cárcel, andando. Cargada, levaba 40 kilos de peixe na cabeza. E para baixo traía outro tanto, pero para baixo viña moi ben, que viña moi contenta que traía que... A riqueza piscícola da ría de Pontevedra remóntase a épocas inmemoriais. A súa morfoloxía fai dela unha das rías máis poboadas do país, constituindo un valor preciadísimo para as súas entes. Base da prosperidade e fonte inesgotable de cultura, pois a pesca foi sempre a actividade primordial da ría de Pontevedra. Unha actividade case máxica que forzou a identidade dun pobo englobando non só as persoas que saían ao mar, senón a todo un conxunto de sectores, como o conserveiro e valiosos oficios, como os de asteleiro, pescantina, redeira ou mariscadora. Un universo en sí mesmo é o mar de Pontevedra, coas súas tradicións, festas e costumes imperecedoiras que manteñen unidos a todos os partícipes do mundo da pesca. Inevitable o tempo muda e con el as cousas, e a ría de Pontevedra foi quen de adaptarse. Así chegaron as melloras tecnolóxicas, as novas técnicas de pesca ou a revolución na construción e o mantemento de barcos. En fin, todo un sistema novidoso ao que facerse, no que todavía podemos apreciar vestixios dunha época dourada. Máis que unha arte de pesca, o marisqueo é un modo de vida. Ademais de recolectar os bivalvos, estas mulleres encárganse de resembrar, de manter limpa a praia e incluso de vixiar que os furtivos non lle leven a súa fonte de ingresos. Casi todas son mulleres, prácticamente o 90% delas son mariscadoras, son mulleres, non? Elas foron as primeiras que crearon na cofradía unha asociación, das mariscadoras, mentras nós aínda hoxe en día aínda non a temos feita, non? Hai aproximadamente 30 anos que comezou a regularse a recollida de produto, a ameixa, o berberecho. Reforma que trouxo consigo unha mellora laboral e de condicións de vida para todas as familias da comarca. Non sabemos cando sembrar, según as corrientes, según a zona. Nos xa chega un punto xa ves ti, incluso ves cando hai que traspasar un marisco dun lado para outro, porque vemos que aquí a mellor non cría ou aquí está morrendo, ou ves que as corrientes cambiaron, di, faste bióloga á forza, pero coa experiencia. A pequena parroquia de Combarro é unha ubicación privilexiada na ría de Pontevedra. Mantén intacta a súa ancestral estructura urbanística e estilo arquitectónico. Unha das imaxes máis clásicas de Galicia, cos seus característicos hórreos ao borde do mar.
Nesta parroquia do Concello de Pollo celébrase dende o 2001 a Festa do Mar. Cada ano centos de persoas reúnense a carón do mar para festexar un dos eventos máis importantes da comarca. Nun ambiente de festexo, pódense degustar os mellores produtos da ría de Pontevedra. Todo un acontecemento que realza a cultura e a tradición mariñeira. Así mesmo, Combarro, unha das localidades máis visitadas das Rías Baixas, acolle ao redor de 150 embarcacións tradicionais no Encontro de Embarcacións Tradicionais de Galicia. Considerado unha das manifestacións da cultura mariñeira máis importantes de España. Ademais de realizar navegacións pola ría de Pontevedra, o evento busca salvagardar a cultura flotante de Galicia, á vez que ofrece ao visitante unha excelente oportunidade para coñecer os diferentes tipos de embarcacións. A Asociación de Amigos das Embarcacións Tradicionais Os Galos de Bueu leva dende o ano 2000 traballando pola posta en valor do patrimonio marítimo da vila de Bueu. Víctor, o seu presidente, aínda recorda como en cada praia había un asteleiro e como o paso da madeira ao poliéster terminou coa carpintería de Ribeira. Hai que darse conta que é un oficio artesanal. Hoxe en día o que máis encarece un produto é a man de obra. Tristemente é o máis caro, casi 2.000 euros en madeira, pero o traballo de facelo é máis de 4.000. Resulta máis caro que un de plástico. Un barco de plástico non ten mantenimiento prácticamente. Manuel González Ferradas Purro foi un dos carpinteiros de Ribeira en activo na ría de Pontevedra. Xa xubilado, supervisa e asesora aos galos na construción dun bote polveiro nas instalacións de Petís. Bote que levará o nome de Vila de Bueu. Queríamos un bote polveiro, queríamos facer un bote polveiro. Entón, dai surgeu a idea. Purro estaba disposto a dirigirnos e así comenzou hai justamente un ano agora. Despois de existir máis de 100 asteleiros na ría de Pontevedra, a Asociación Os Galos segue construindo embarcacións tradicionais cunha misión clara: a de difundir, protexer e fomentar a cultura marítima. E fun por ese monte a avión, unía con Orense. E no medio do monte choveume así un poallo así, deses minudiño, Dios mío, non me vou meter eu agora. Pero había un peñasco moi grande, que hai peñascos grandes que te podes meter debaixo. E metime debaixo, pero ao meterme debaixo topei un pé e un zapato. Non sei dicir se era de home, se era de rapaz, se era de mozo, se era... Eu ao miralo aquilo, ni molladura ni nada, correu para baixo. Non foi máis porque me dou medo aquel pé, aquel zapato. Eu cheguei abaixo ao pueblo e dixo, e ti por onde viñeche? Vim polo monte, vim por Airoa. Ai, miña filliña, mira, quixenme abarijar ali, debaixo dunha pedra que hai aí, e mirei un zapato, e máis un pé, porque hai poucos días o lobo comeu un rapaciño aquí. Dixo, non era así mesmo. E ti, muller, agora ti vas a atrever a ir para Airoa, con este naboeiro que era, había ese naboeiro. Joia, pois teño que ir, seña Virtudes.
Me dá axuda ao Señor, eu he de pedir ao Señor e vou. Como anduvo toda a vida comigo, o Señor anduvo comigo. Nunca me apareceu o lobo, nunca me apareceu o home, nunca me apareceu ninguén me fixo mal. Eu fui toda a vida, toda a vida. Galicia é a terra na que se concentra o maior número de redeiras, sendo un colectivo formado por mulleres no 99%. Mulleres que desempeñan a súa actividade de modo artesanal, constituindo un traballo imprescindible para o sector pesqueiro. O oficio de redeira consiste primeiro en facer as redes, é dicir, as redes veñen de fábrica en paños e telas, como chamamos nós, como se foran telas igual. E nós aquí as confeccionamos. E despois tamén a reparación, cando veñen as averías, cando hai que cambiar paños porque xa van sendo vellos. Estas redes de cerco son aparellos moi grandes, moi costosos, entonces, unha vez que se fan, repáranse sempre, é dicir, constantemente está reparando. Según me contan as redeiras maiores, as que me enseñaron a min o oficio, que antes as redes eran de algodón, e o algodón rompía moito. É un tecido que podría moito, de feito había que tiñilo, que era encascar e eso. E as averías eran máis grandes porque rompía. Incluso a mí me contaban que estando a atar, o que o paño rompía as mallas, é dicir, de tan débil que era o tejido. Non é un oficio en desuso, creo que é un error pensar iso e pensar que se vai acabar tamén, porque se acaba isto, é dicir, no barco non van ao mar, entonces. Esperemos que non, que a pesca artesanal que vai en aumento, que non disminuya, porque sería tremendo, non? Pensar que non se come, vai a comer peixe de ría. Mentres hai redes, habrá redeiras, de unha forma ou de outra. Sería tremendo que non pode desaparecer a redeira, porque se non desaparecen os barcos no mar. Un dos enclaves con maior tradición pesqueira da ría de Pontevedra é o concello de Bueu. Esta vila mariñeira foi un dos lugares de referencia da industria conserveira, chegando a ter máis de 30 fábricas en activo. Industria que foi pouco a pouco desaparecendo. En pleno corazón da península do Morrazo, perto de Bueu, nas naves industriais da antigua conserveira dos Irmáns Masó, érguese en 1932 o seu maravilloso museo. Patrimonio marítimo e industrial, coa súa selección de libros, maquetas ou instrumentos de navegación. Fai tamén as delicias dos coleccionistas, historiadores ou curiosos. Unha peza imprescindible para achegarnos a esta etapa de esplendor. A riqueza da ría de Pontevedra, a riqueza das Rías Baixas en xeral, xa dende a época romana foi un lugar de atracción para a industria pesqueira. En a ría de Pontevedra xa existían, naquela época, salazóns, industrias de salazón e portos pesqueiros para levar ao imperio todo o que era o peixe salgado. En Bueu, precisamente, xa había naquela época unha factoría de salazón e logo toda esta riqueza foi aproveitada, foi moi valorada polos cataláns. As Masó foron unos destos emprendedores cataláns que chegaron aquí, pasaron da industria da salgadura á industria da conserveira e chegaron a ser a conserveira máis importante de Galicia e a máis grande de Europa. Nos anos 30, 20, 30 e 40, sobre todo a comercio internacional a que dedicaban a súa produción.
desenvolveron todo o que é un tipo de sociedade marítima, flotas pesqueiras, unha riqueza enorme nesta ría precisamente con o desenvolvemento da súa industria. A industria do peixe foi fundamentalmente para a creación e transformación das sociedades costeiras, porque incorporou a man de obra feminina. Momento histórico, primeira vez que en Galicia, de forma masiva, se incorpora a muller ao traballo asalariado. Recordar que non só na industria na que a muller está a traballar na ría de Pontevedra, vamos a ver que va a traballar en todos aqueles traballos vinculados con mar na terra. O home estaba embarcado, pero así como o barco chegaba ao mar, nesos momentos a muller incorporábase a todos aquellos traballos. Descarga de peixe, pesca na praia coas redes, as redeiras, son as mulleres tamén as que van a cociñar o peixe, as que o limpan, as que o transforman, realmente as que o venden, a venda do peixe. Dende que o barco chega a porto, ata que temos o peixe na mesa, o traballo é o traballo feminino. O Gremio de Mareantes é a maior agrupación de Pontevedra e a máis antiga de España. José Luis Arellano é o seu actual presidente. O comercio todo de Galicia estaba centralizado en Pontevedra. Era obligatorio pasar por Pontevedra. Non solamente o comercio dos produtos do mar, sino que tamén os produtos da terra. O sea, todo pasaba a través do gremio. O gremio alcanzou o seu momento máximo de esplendor no século XIV e XV. Proba de ese apogeo foi a construción da fermosísima e colosal Basílica de Santa María la Mayor. Fomos económicamente moi importantes, tanto é que tanto os señores no seu momento, feudales ou arzobispo, vivían moito do que nos conseguimos. A súa vez, que a nos dábanos uns privilegios en compensación dese beneficio que lle prestábanos. Unha das celebracións que organiza o Gremio de Mareantes dende fai séculos é a procesión do viático. O viático é levarlle a comunión aos enfermos a casa. Personas impedidas que piden a comunión. E levarlle, pois eso, o Santísimo a casa. O mariñeiro raso era pobre de solidar, vivía o día, do que pescaba o día. Se non pescabas, malo pasabas. Bueno, cando tiñas unha persona que para levar o viático a casa, incluso pedían a roupa para poñer ese día pois, unha colcha na cama bonita, algunha alfombra e algunha cousa que poñían na ventana para adornar a casa, porque iba a estar o Santísimo na casa. Eu empecé ao mar con 12 anos con meu pai, existinha, e ele o que fixo foi levarme, con 12 anos, levarme un día a traballar e me meteu moito chollo, moito traballo. O sentido que tiña, depois entendino un pouco máis adiante, entendino
quería facerme ver de que non me dedicara a esta profesión, era demasiado dura, entón o que me fixo foi vente comigo que te vas a enterar do que realmente é a profesión. E sin embargo a mí encantoume. Entón, seguinlle pedindo ir, eu estudiando, e depois os brans e os períodos de vacacións, pois insistían que me levara con el. E fun con el e empecé a, digamos, a entender o que era o mundo do mar, e el foi na man dele, mas de moitos amigos que xa non están, pola idade, claro, pois foiseme metendo, digamos, ese becho no corpo. En 40 anos, a pesca sufriu grandes cambios. Daquela a xente guiábase pola natureza, seguindo aos páxaros, estudiando a cor das augas, observando as mareas e as lúas. Coñecemento que foi transmitido de pais a fillos, xeración tras xeración, en perfecto segredo e armonía co mar. No tema do mar ainda o teño metido dentro, é dicir, eso é como unha especie de veneno que se che mete, que se che corroe cando estás en el, moitas veces ódialo a morte, non? Porque faite pasalo moi mal, de feito as condicións son moi malas, non? Laborales. Pero depois, unha vez que non estás en el, estáte chamando. Están as sereas estas que están no mar, que dicen que están no mar, estános cantando oídos. Todas esas cousas fan que eu, claro, eu non esquezo e non descarto que nun futuro que poida seguir traballando tamén e que poida voltar ao mar, porque iso é unha cousa, sentímolo todos. Despois dunha xornada de traballo, os mariñeiros chegan ao porto e con eles o xénero. Xénero que se carga e distribúe para as diferentes prazas de Pontevedra. Cada mañá chega ao mercado de abastos de Pontevedra o xénero recén pescado. É unha viaxe directa dende o porto. É como un ciclo vital. O peixe habita na praza e centos de persoas que a recorren a diario levan o mar fresco para a casa. Do mesmo xeito, os locais e restaurantes sérvense dela para ofrecer o menú. O mellor da nosa ría. O mercado de abastos tórnase o corazón de Pontevedra, facendo posible a maravilla. Unha economía local que premia a calidade do produto e as relacións entre a terra e o mar. Na plaza de Pontevedra véndese de todo, pero máis abundante é do noso. Para iso nós, o mercado temos que valorar, porque é onde se pode encontrar o peixe da ría, ben, se non teño eu, teno outro. Así que non teño máis que dicir que nosa ría é fabulosa, e que nos dure moitos anos, O camiño ainda ven por aí. Que ainda hai outro por ali, eso sí. Pero hai o camiño real que lle chamaban antigo, é o que viña por detrás desta casa. Viña por a... Con casi 100 anos, Hermosín dá volta á montaña e aínda se lembra dos camiños que percorría cada día. Cargada co peixe para gañarse a vida. Non se esquece da fame, nin do medo, pero tampouco do esforzo e da satisfacción de sacar a súa familia adiante. Que andaba 84 kilómetros no día. Ele está aí. Andaba 80 kilómetros no día, eu cargaba. Para lá e para cá. E os lobos de verdade,
que os lobos ahora temos no pueblo, que son xente. Pero lobos de verdad. E eu para atallala, para non andar por toda a carretera, atallaba polos carreiros dos toxos. Pero había toxos por aquí e toxos por aquí. Eu tiña que ir polo medio daqueles toxos, había os lobos. Eu seguín a ir sempre. Eu non tiña medo a nadie, eu era moi aclara, tiña moito xenio. Agora nada, agora eu. Formar parte dunha ría como a de Pontevedra é un privilexio abrallante. A beleza das súas cores, a bravura e a templanza, a sabeduría que contén e que traspasa a través das súas xentes, son unha fonte de riqueza que precisamos protexer. Pontevedra berce da terra e da pedra, enclave do mar. Fai honra ao seu nome, oficiando como a ponte entre dous mundos. A ría de Pontevedra será sempre unha canle cultural que conecta o pobo á vida, dese xeito artesano e pasional tan característico na nosa comarca, facendo único a todo aquel que a navega. Son as mulleres do mar, aquelas que quedan en terra, as que fan posible que aprendamos este mundo como noso. A elas, a gratitude e a homenaxe da posta de sol da nosa memoria. Hoxe en día temos os medios e temos a capacidade para decir que gracias a elas que somos os que somos e temos o que temos gracias a ese traballo. Meu marido era un xan. Sentábamos na Alameda e eu en bicicleta. Baile un día e mirou andando en bicicleta. Pero eu sabía a montar e non sabía desembarcar. Como me era un coche xa me tiraba. E as rodillas calafradas. E baile mirou un día. E mirou, chavala. Que é, chaval? Non me fagas mirar para atrás, xa me xa callo. E tan pronto cheguei ao portal que me fala caralla do mundo. E con esos números, ben, sei ler. Sou analfabeto. Pero con ser analfabeta nin que coidadiño, coidadiño. Mucho coidadiño. Que esa é a miña conta, que nin que me engaño. Lois, este mundo se cambiará, Cando me fun confesar antes, díxome, mira, ti nunca anduveche por debaixo das viñas? O teu marido, o teu mozo. Claro, don José. E dixolle eu, mire, don José, é usted de mozo que fixo. Usted de mozo non fixo nada. Non anduvo a subas ni nada. Bueno, Hermosinda, vaite xa. Xa me mandou a correr e xa non me preguntou máis. Pero mira, na guerra, isto non quero contar, porque na guerra ti avisa cando quero parar. Pois eu tiña que ir por un sitio. Aí isto non dixas, meus fillos me van a aprender. E ainda fago moita falta. Aunque teño 87 anos, quería vivir hasta 105.